Paco, estás grabando? ¡Ja! Pois veña que vamos! Moi bons días, familia! Que tal o Paco? Xa saberedes ahora por qué. Como vai todo, o que? Paco é o tipo do son, do sonido que leva toda esta historia dos mequetrefes para que os micros escoiten ben, para que escoiteis tamén como se rustren esas verduras, todo. E ten unha teima, e está sempre, graváchedes ou non? Gravaches ou non? Estamos grabando, Paco, ti tranquilo. Ti dalle o botón, Veña, é un tipo máis risueño que tal, e gustalle todo, increíble. Poñas o que poñas, e tal, ele está lambendo no plato sempre, e cun sorriso. Eso sí que me gusta a mí. Veña, vamos pa aquí. Aquí temos hoxe unha chea de ingredientes, pero ao final son cousas que temos prácticamente na neveira, menos, pois ao mellor un pouco desa hortelá, igual esas ameixas pasas, bueno, pero máis ou menos temos sempre a mesma base. Unhas ceboliñas, vale, neste caso tamén un pouco de cebola, porque tiño un pouco de todo, non quero estragar. As ameixas, esas amendoas, unha lima, temos allos, temos tamén un pouco de comiño, un pouco de pementa, cravo, esa hortelá, temos tamén un pouco de cuscús, algo de cúrcuma, de cenoria, un chisco de fariña, un pouco de coñac, caldo e o noso protagonista doxe que xunto con todo isto vai facer un cordeiro á moruna con un chisco de cuscús. E veña, aquí vamos facer unha receita medio exótica con moito sabor e como ten unha chea de especies, creo que lle vai gustar moito a Lidia. Moi bons días, Lidia. Bons días, Iván. Que tal? Sí que estas que me gustan a mí. Ai, Dios mío, ten verduriña, ten bastante historia, así como se cae. Sí, ese comiño, mira, o comiño moitas veces encontrámoslo, unha cousa que a veces non encontramos, sempre moído, non? Neste caso, moitas veces o comiño moído non é tanto como o perexil que falamos outro día, o coandro, que parece que quita moito sabor, sigue tendo bastante potencia, pero sí que é verdad que se me poño a poñer así tiquismiques de todo, este, de feito, parece menos invasivo co outro que está moído. Non sei se porque se emprega menos ou porque tal, non sei, porque ou porque outro ten sentido, bueno, ao final o dalo moído, pois sabe máis, non? Pode saber máis, o que pasa é que pásame ao revés, cando tes así como medio fresco unha cousa, unha valla, o coandro, por exemplo, a semente do coandro non ten nada que ver co coandro en sí, no sabor tampouco, son as boliñas que sacan e ten un sabor totalmente diferente. De feito, eu a semente perfectamente podo tomalo e o outro tamén o podo tomar, pero non me sabe nada. Sabe que rabea. Mira, nós o que temos hoxe para facer é un cordeiro, neste caso un cordeiro xa con un aniño e pico de vida, non é tal, porque senón tes unha cocción moi grande, como neste caso que vai levar unha oriña polo menos, que queremos que guise ben, con esa cenoria e con esa cebola, que xa vou coller por aquí, colleme a grandeza tamén, porfa. Pois imos empregar un animaliño un pouco máis grande para que non se nos murche despois e non se nos desfaga todo, porque senón a outra é tan tenra que temos que andar o lío nesa cocción, vale? Así que o que empezamos a facer xa é, como case sempre, un pouquichiño de rustrido con un pouco de aceite tamén, así. E demais é unha cousa que aquí e tal, é unha das receitas que polo cordeiro, basicamente, porque polo outro, se che gustan, podes ir cambiando, pero o cordeiro é ou sí ou non, Hai moita xente que non, cordeiro non, que me sabe como tal, é a graxa, que ten un sabor bastante característico, gustache? É unha carne, sí, gusta, o sea, non é dos meus platos favoritos, pero como, pero non é algo que teño problema, non me desagrada. Sí que é verdade que é unha carne vermella, unha carne graxa. Para a xente que teña o colesterol, vamos a priorizar partes máis magras dese cordeiro, como pode ser a perna ou como pode ser o lombo de cordeiro. Como a perna, por exemplo, vale. Son partes un pouco menos graxas. Pois unha perna de cordeiro ten alrededor de un 9% de materia graxa, que non é tanto. Ahora iremos ver perfectamente, porque o primeiro que temos que facer realmente é selalo un pouco. Hemos empregado un poquinho de fariña, porque despois tamén vai facer unha historia bonita. Mentras non quence, vou limpando esta historia, así, tal cual. De feito, isto é unha perna. Hai moita xente que dirá, porque hasta eu, pensei, vou facer un guiso cunha perna, que en vez de enfornala, hai veces que parece que metes na cabeza que unha parte ten que ser o forno xa, con esa pouca manteiga de cocho que moitas veces se fai, e tal, nun forno tranquilamente, eu dixen, non, teño unha boa peza, gústame o tema das especias, o tema da África septentrional, que lle chaman, non? O norte de África, directamente. E para que non queira utilizar cordeiro pola causa que sexa, ainda melloramos nutricionalmente, podemos substituílo por garabanzos, que ademais en este tipo de receitas empréganse moitísimos garabanzos. De feito, é unha cociña que emprega moito legume. Sí, sobre todo os garabanzos. E casan perfectamente nesta receita, substituir o cordeiro por garabanzos e queda... Poderíamos dicir tamén que o hummus, de feito, ven desa cociña, non? Dese tal. Creo que ven da cociña libanesa, creo. Libanesa, pode ser. O hummus da libanesa ou o cuscús.
O cuscús, creo que era que o tema do cuscús que levaba hai diferentes formas de facelo, non? Hidratalo. Hai xente que o fai ao vapor tamén. É un tal... De feito, gustaríame dicirche hai unha par de cousas que nunca tive moi claras. O cuscús é pasta. Porque non teño nin idea. Sí, a ver, ten o mismo ingrediente que a pasta, simplemente noutro formato, non? É sémola de trigo duro, normalmente, moída, non? Leva un tempo de cocción moi curto. De feito, recomendo moitísimo. Non temos aquí moita tradición en xeral de empregar cuscús. Non, de feito, empeza a vir agora co internet e con esa historia. Pois falaba un pouco do tabulé, que se fai con verduras, que se serve fresco, non? E tal. É moito máis rápido que cocer unha pasta, porque moita xente di, comida rápida, pasta, non? Comida estudiante, pasta que rápido, non? Tal cual. Pero mira... Rápido é eso, sí. Claro. Escoitade. A pasta, se ti non tes unha cociña de inducción, ferver unha pota así de agua, xa tarda. 20 minutos, 100%. Falache ben, porque a inducción é o único bo que lle vexo eu, que ferve de contado, pero senón máis, malo, os 10 minutos de cocción da pasta non é tan rápido. Pola contra, pois o cuscús simplemente hai que ferver a mesma cantidade de auga que de cuscús e unha vez ferve, retiramos do lume, botamos o cuscús e deixamos que hidrate. O sea, pódenos levar que... Canto tardamos en ferver esta cantidade de auga? Moi pouco, e de feito, escoita, xa verás como isto che vai a gustar. Como vou facer con ese caldiño que xa teño e vou estar guisando a propio caldo que pregue daqui o que vou hidratar eso e que teña todo ese sabor, non? Que ten un pouco de sentido. Mira, o cuscús normalmente é de trigo, pero en tendas especializadas o podemos atopar de outros cereais, non? Pero o máis común é de trigo. Vou facer unha cousa, quero desosar isto que estou aquí falando contigo, creo que non pinta nada no guiso, e vou na quitar, así que sígueme a falar que eu non agora concéntrome porque estou pensando, era moi artimañosa a que me preparou isto, que foi unha carniceira, pero agora aquí non me gusta. Desosar non é nada doado, no, hai xente que ten moita práctica, os carniceiros e carniceiras, pois bueno, claro, porque xa traballan deso, o que pasa que non quero que non quero eu é que se me vaya o aceite para arriba, mira do que fago. Un segundiño, vale? Acabo de apagar o lume, por qué? Porque ese aceite está collendo calor demais e despois, como teño un chisco eu de, como se chama, de fariña aí, ímola a queimar. Así que baixámoslle con un pouco deso, vale, mirade, isto xa está, porque vou a dar unha voltiña aquí, mirade, este, aí, témolo, porque isto non fai falla agora pa aquí. E isto tamén, mirade que cachiños de carne tan preciosos temos. Aquí, este, vamos a metelo así, deste tamaño. Veña, perfecto. Mirade, o que estou a facer agora é o seguinte. Vou a salpementar, como a case sempre, deixo este minutiño de nada para facer o que teño que facer, que é baixar un pouco a temperatura e darlle un pouco de pementa e un pouquichiño de sal. Nesto nunca me preocupo, porque como vai despois guisando e tal, voulle meter a sal que a min me guste, vale? Sen problema ningún. Botamos isto por aquí, volvemos a empregar o noso trapiño, metemos esta historia, lume pequeno para que ese aceite non se nos pase e empezamos ca carne. Mirade, aquí, chisco de fariña e tiramos. Bueno, pois entón, a receita hoxe máis ou menos gustache, non? Sí. Ti probaches algunha vez o cuscús integral? Non, de feito, non o vi na vida. O sea, non é moi mítico do tal, que? Sabes que sempre lembro que, sobre todo, se temos persoas con diabetes na casa, pero é unha recomendación xeral para a poboación xeral, salvo que teñamos problemas digestivos, priorizar sempre as versións integrais, por diferentes motivos, non? Pois o cuscús, mellor se empregamos integral. Que pasa? Que integral non é tan doado de atopar normalmente nos supermercados, nos mercados, non atopamos máis facilmente o refinado. Pero sí que existe integral en tendas especializadas, ás veces na sección de dietéticos de grandes superficies tamén. Como é algo que non se estraga, que podemos almacenar durante moito tempo... Sí, é un pouco como arroz, non? Como a pasta, que non é que se vaya... Cando atopemos, podemos mercar varias e deixamos aí para priorizar o integral. Pois non o vin eu, pero vou no buscar, viña, e tal. Notase moito a diferencia, non? Non, para nada. Notase moito menos, ao meu parecer, claro, isto é moi subxetivo, notase moito menos a diferencia que ca pasta ou co arroz. Sí, vale, o sea, porque sí, porque no arroz eu noto moito. De feito, a pasta podo tomar perfectamente integral. No arroz non se me acaba de convencer, e moito menos, sí para facer un arroz como ensalada ou para tal, ou comer en frío ou en branco como acompañamento, pois non che diría que non, pero nun arroz caldoso, nunha historia tal, non emprego porque non acabo de cotarlle o xeito. Nese caso, podes empregar o arroz semi-integral. Hai un arroz semi-integral, pero déxeme lavar as maus. Eso interésame. Que non ten
todo o que ten o integral, pero non é refinado, aínda conserva unha parte. Entón, para a xente que non tolera ben o integral, que saibades que existe o semi-integral. Pois tampouco coñezo, que teño que pasar por as tendas especializadas ou por como distí, porque eso sí que é verdad que hai algún centro comercial un pouco máis grande que ten xa historias de como pequenas seccións de rollo gourmet ou de outros sitios internacionais, sí, tes toda a razón. E tamén temos arroces integrales de cocción rápida. É dicir, que normalmente poñen o tempo de cocción xa no envase, sí, 20 minutos, 8 certo. minutos. Os que non poñen tempo de cocción son os que levan 40, 45 minutos e ainda quedan un pouco máis duros. É que eso que me pasa a min, non só pero tal, máis que o tempo de cocción, que eu podería, pois, poderíame non importar que 15 minutos máis, é basicamente por absorción dos sabores. É como que ese salvado que ten, que ao final ten a fibra que é propio e bo para o corpo, non fai que chupe tan ben o caldo. Entón, para certas elaboracións, intento facer do outro. Tampouco tomo todos os días arroz caldoso, non? Pode ser empregar un pouco de todo, non? Porque hai no bomba integral, hai no tipo basmati integral, claro, depende tamén do tipo de arroz. Que ás veces nos supermercados só hai un arroz integral e un tipo solo e non podemos empregalo para todo tipo de elaboracións. Tal cual. Veña, que vou facer, mentras eso se vai xa poñendo no seu sitio, xa lle poño lume. Mira, moitas veces, poñome a falar con Lidia, cousas interesantes. Empezaba a falar do cuscús integral que non coñecía. Unha cousa e outra, e o aceite vaise para arriba. Bueno, pois neste caso non pasa nada. Estamos a selar. Mira, o cheiro este. Ven aquí, ven aquí. Este cheiro desta graxa, pouquinho a pouco, que se vai tostando, a min xa me dá ganas de comer. E ese cheiro é o que digo que a moita xente que nada máis o lilo di hoxe non como, que non lle gusta, que lle tira para atrás. A mí eso pasa moito co non me cordeiro. desagrada, pero sabes o que faría eu? Dime. Collería pan e mollaría o aceite da tixola. O aceite. Máis que comer o cordeiro. O sea, pero ca sustancia do aceite solo ou ca sustancia tamén que che deixa o cordeirinho por aí? Claro, que sustancia que deixa o cordeiro. Gústame máis que comer o cordeiro. Eres de mollar? Eu son de mollar. Eres de mollar, un bo pan, ademais, aquí temos pan dos vos, bueno. Vale, mira, facemos un pouco unha xuliana. Isto tamén, como sempre, moitas veces, por que emprego un corte ou outro, a veces ten sentido en canto a que interésame que sexa xuliana porque quero porca caución, ou interésame que sea pequeno porque necesito que sexa rápido e que vaya a tono con outras verduras, e outras veces simplemente a nivel visual digo, levo sempre facendo cachos de carne, pois veña, vai un pouco desta maneira, e tamén tira. E como imos guisar, o que non estou a facer é unha xuliana que sexa moi fina, vale? Non a preciso, porque vai guisar tranquilamente tempo e necesitamos que non se nos desfaga de todo, senón queda como unha papilla. Fai pouco, estabeu facendo unha empanada, outra empanada que fixemos outro día tamén, pois outra. E pasoume un pouco a cebola, pasouse de punto, e despois estaba rica, pero non encontraba ese cacho de cebola que parece que non me gustaba tanto. Pois parecen tonterías, pero así cho digo. Vale, entón, aquí, aprendí xa algo. Falabas un pouco, que eso parece interesante, gustaríame que a xente tal, un pouco do tema do tempo, non? De, claro, nostra que ferver auga, pero non é só ferver auga, que hai moita xente que non cociña porque non ten tempo. Sí, e mira, que opinas como cociñeiro de ter unha picadora para picar as verduras para xente que non teña tempo? Porque, a ver, eu que me topo con frecuencia na consulta, cando intentamos incorporar verduras con máis frecuencia de alimentación, sí, claro, ao final picar todo isto, onde se perde máis tempo, ves que en cociñar en esto, en andar a picar as verduras. Certo, e por riba que é laborioso, que ter un coitero, ten que cortar ben, hai que afialo de vez en cando, todas razones. Entonces, eso fai a xente que se bote para atrás, non? Se ten presa, pois xa omite as verduras da receita. Eu sempre lle recomendo, non sei que opinas ti, en ter un accesorio a picadora, accesorio do batedor ou unha picadora, pero xa a vista na cociña, non é que teño que quitar e teño que poñer, porque ao final... Vale, ese é un truco co que falas na consulta, non seguro. Vale, mira, non pensara nunca, porque é verdad, o que tes a mau, emprégalo máis. Sempre digo que os electrodomésticos ou os utensilios que teñamos na cociña van a condicionar moito o noso xeito de cociñar. Que pensas, se eu teño unha fritideira, por exemplo, vou a tender a utilizarla máis que se teño un wok ou se teño un... Non, pois os utensilios condicionan moito o xeito de cociñar. Totalmente, o que pasa que o que acabas de dicir, podo telo, e xo teño no último caixón de todo, xa non emprego. Non Pois mira, se a pregunta de Lidia é se aconsello ou non unha picadora, por suposto que sí, pero sobre todo por isto, porque se non o queres picar, o picas cunha máquina que hai nas mellores e peores, que non estrague moito a verdura para que non a desfaga demasiado, perfectamente. De feito, hainas de Mao
que pican perfectamente e ni sequera gastan electricidade, non son moi caras. Falo totalmente en serio. E si, antes de non comer e de non cociñar, por non picar, compra unha picadora, de mau onde non, así estás como se foras... Metes aí, subes para todo e que vaya para dentro. Como que non? Trátase de poñernos as cousas fáciles, non? É como, por exemplo, cando mercamos un melón ou mercamos unha sandía ou unha piña. Se esa melón, esa sandía, esa piña está cortado xa en anacos nun recipiente, na neveira, no frigorífico, case todo acábase rápido. Se teño que coller, cortar a sandía cada vez que teño ganas de picar algo entre horas, non se come. Iso pasa exactamente igual que o che dicía fai pouco, que estamos a falar dos froitos secos, que a min encántame, se os colles con casca ou sen casca. Se os colles con casca, comes 15, 20. Como os collas sen casca, lámpalos todos. Certamente. Neste caso... A accesibilidade influe, condiciona moitísimo a nosa alimentación e dos cativos tamén, non? Por suposto. Que temos accesible e que non temos tan accesible tamén, nun sentido e no outro. Por exemplo, esas familias no Nadal, sobre todo, que hai cestas de Nadal que traen un xamón, non? Canto dura un xamón de 6 kilos nunha cociña dunha familia de 4 persoas? Canto dura? Sí, se está ben cortadiño e empeza a estar, que non dura moito, tal. 2 semanas, 3 semanas, normalmente é o que me atopo. Claro, estamos falando de 6 kilos de xamón. Si ese xamón está cortado, no frigorífico, metido nun recipiente, de verdad, non se comen 6 kilos de xamón en 2 semanas nunha familia. Como teñas que cortalo... Exacto. Para. Como teñas que cortalo, sabes o que pasa? Cando cortas, non me digas que non che pasa na casa porque isto é tal cual. Compras un xamón. Xamón, que boísmo está, que rico está, cortas un pouco. E comes o luns, o martes, o mércores, o xoves, o venres, 7, 8 días, 12. E o 12 acabou o xamón, non que nos acabara, senón que deixas de cortar e podrece máis de medio xamón, o sea, se había 4 kilos, quedaron 3, o 3 queda seco, non o comes porque foi moito moda, pero como hai que ir a cortalo, non o comes. Isto pasa e pasa moito, porque pasaba na miña casa. Outro exemplo de accesibilidade é, por exemplo, si queremos que os cativos coman froita. Si esperamos que rematen a comida, se levanten, collan unha pera, ou a piquen, ou unha naranxa, e a pelen, non vai a pasar. Certo, vale, eso gustame tamén. Se poñemos no centro da mesa xa a froita, unha macedonia xa picada, e moitas veces xa van picando antes de... Sin decirlles, tes que comer froita, non. A deixamos accesible e fácil de comer. Si, a mau. Ahora digo eu, eso é ser un pouco cómodo, non? Pero bueno, se son trucos para que vayan, para que a xente se empece a educar, a min váleme, que nese caso, supoño que son moitas das estrategias que ti empregas na consulta, non? Sí, sobre todo cos máis pequenos, non? Cando queremos que melloren a súa alimentación, normalmente non funciona, decir, isto ten moitas vitaminas, isto vaite poñer forte, isto... No, é a accesibilidade e a disponibilidade é o que máis condiciona a alimentación dos cativos, nun sentido e no contrario, claro. E o que falamos moitas veces, sobre todo, de quen cho di o exemplo que cho fai e tal, é que ti fagas exactamente o mesmo, que isto tamén está un pouco aí, non? Exacto. Por exemplo, imagínate que gústame moito os doces, non? Picamos allos, porfa, mentras falas. Gústame moito os doces, decíame, Merco, teño doces en casa, claro. Non é o mismo, mira, outro exemplo máis fácil que os doces do Nadal, non? Esa bandexa que sobra, que normalmente na maioría das casas, entre noite boa e noite bella, cos doces abertos que se deixan nunha bandexa aí na cociña. Bueno, pois acábase normalmente. Por qué? Porque está accesible. Porque están aí cortadiños. Porque temos especial antollo de comer turrón todos os días. Seguramente non. O que pasa é que está accesible e comemos en automático, non? Mira, fíjate, eu non son moito de comer doces, e digo totalmente en serio, Lidia, pero o turronciño de chocolate, como lambo, buen turronciño. Ollo que aí non me quedo parado, Claro, pero mira, se non o tes accesible, non digo agochar as cousas, non temos que agochar a comida porque non estamos facendo nada malo. Pero se non o temos tan accesible, pois acordarémonos do turrón cando nos apetece o turrón. Pero se o temos á vista na mesa da cociña, cada vez que entramos á cociña para calquera cousa, vemos aí accesible, xa curtado, e que xa vamos a comer máis en automático. Neso tes toda a razón. Pero o que me fai tamén pensar en rollo preguiceiro. A veces eu sou un pouco así da miña maneira, pero cando vexo que lle chuzas ao rapaz pequeno cacho de mazá peladiño, xa cortadiño. Non falo deso. Mételle un cacho de mazá aí, córtallo, e que vaya mordendo tamén, que iso é importante, non? Sí. De feito, cantas menos adaptacións fagamos cos cativos, mellor. Adaptacións refírome de cando pasamos dun bebé a un neno pequeno, non? Esas transicións que se fan dende que toman leite a que xa comen a comida da familia,
cantos menos transicións a nivel textura, é dicir, canto máis lle ofrezamos dende o principio o alimento máis parecido ao que vai a comer despois, mellor, non? Que moitas veces pensamos que non van a ser capaces, non? É porque non les deixamos. Ti imagínate que un bebé quere aprender a andar, non? Fai o amago así de levantarse. Sí, comeza a facer os seus primeiros ataruxos, sí. Porque dis, vas caer, entonces teño medo de que caias, polo tanto, non deixo que practiques. Pois ese bebé non vai aprender a camiñar, non? Pois que a alimentación sucede un pouco igual, non? Os bebés perfectamente en 6 meses xa son capaces de coller alimentos brandos, non? A maioría dos bebés, levalos á boca que máis levantou, que parecen cadeliños, porque é como a súa arma de control, non? É un pouco tamén un pouco parecido a iso, si ou non? O que pasa que moitas veces o medo fai que xa non lles deixemos explorar todas as súas habilidades e que tarden moito máis en desenvolvelas. Mira por aquí, vale, seguimos falando, que iso está moi interesante a cousa. Por aquí, un chisco dese comiño, vale, que falamos perfectamente. Vamos a meter un cravo só, vale, non preciso máis. E imos meter unhas historias de pimenta para meterlle tal. A mí encanta o cravo. Sí, é que ten un tal, de feito, hai xente que mete nos armarios. Sí, non fai en serio, non para por iso, non para o cheiro. Ah, por cheiro. Sí, totalmente tal. Vale, mirade, o que vou facer eu é, primeiro, voume poñer a machacar un pouco, vou darlle unha boa traballada, porque isto vai directamente xunto ca cúrcuma aí. E imos meter a carne xa, vale? Ese cordeiro tamén aí posto. Mira agora isto, ule isto que hai que ulir. Cando chegue ese cheiro ás casas, aí isto que dicía moitas veces, de que a mestura de especias trasládate a outro país. É como viaxar sin sair da casa. É que tal cual, sempre sí. É como viaxar. Vas a outro sitio e cambias o xeito da comida nun anaco. E se non che gusta moito o cordeiro, mételle desto, mételle un pouco por aquí, xa verás. Vale, pásame tamén esas ameixas e a cúrcuma, porfa. E tamén ese coñac, que xa vamos a acabar de todo. Mira o que facemos agora. Como case sempre, cando empezamos cas especias. Veña, un oquiño aquí, vale? Sí ou sí, metemos. Eso pa dentro. Vamos, que non se nos queime. Seguimos traballando un pouco. Como está húmida, a nosa verduriña, a nosa cebola, non nos pasa nada. Cheiros para arriba de todo. Un pouco, por favor, desa cúrcuma. Vai lle dar bastante saborazo a toda esta historia tamén. E sobre todo cor, vale? Moito cor que ten tamén a súa alegría. Temos por aquí este pouquichiño para facer o seguinte, mirade. Pa diante, lume ben para arriba, ben colleito. Mira, estás a escapar. Estás a escapar o noso amigo David, o Musculiños. Por qué? Porque xa sabe o que vai agora, cuida bailita. Veña, vamos lume para todo o mundo. Que agora estamos facendo esta flamexada mítica para botar xa a carne e botar tamén, por suposto, mirade, isto non queima, non queima, pero non lle botas aí aos pelexos que quedas en pestañiñas, Veña, pois por aquí, isto, eu, neste caso, como a cocción, como che dixen antes, era bastante daquela maneira que vai levar aí un tempiño porque a carne tamén ten corpo, enteiras, para que non se desfagan. E hai moita xente que lle mete canela. Sí, a min encantan. Non lle meto canela. E moita xente que lle mete mel. Non lle meto mel, porque creo que con ese doce máis que suficiente. Que a cúrcuma, o lindo a mí xa me dá fatal. Polo tanto, eu comezo a facer isto, esa carne, ollo que a carne hoxe, categoría. E non vai enfornada, non pasa nada. Temos unha patiña, mas xa dixo Lidia, xa deu o parabén desa graxa, que era dunha das partes que menos graxa tiña tamén. Metemos aquí, non ten graxa, neste caso ten moitísimo sabor, Collemos por aquí, zumes pa dentro. Estamos acabando, prácticamente acabando. E collemo caldo, veña, que en breves temos que voltar para facer un cuscús que non é nada. Mirade, agora, nós, con isto, ben para arriba, botamos caldo. Podría estar quente, neste caso non pasa nada, non vai cortar a cocción de absolutamente nada. Imos guisar. Agora, que queres apurar un pouquichiño máis ti o guiso e facelos en auga, tal, vale, falo, pero non sería un guiso. Polo tanto, mirade esa cor da cúrcuma. Nós, con esta xerra polo de agora, se precisa dentro un pouco máis, botamos máis, que temos. Moitas gracias, Lidia. Temos isto por aquí, facemos a nosa, unha remexida bonita, que quede todo no seu sitio. En Ola Express, por exemplo, tamén para forrar tempo, tamén poderíamos, non? Ola Express eu son partidario, moitas veces tal, o que pasa é que vese moito menos e tal, pero sí, sempre que teñas controlada a túa ola, porque hai ola rápida, ola express, hai tres tipos de feito, e algunha vai máis rápido que a outra, depende da presión que poda alcanzar dentro, entonces hai veces que nunha en 20 minutos faz o que faz outra en 10, así que sabendo e controlando como forno, como é a túa ola, sería perfecto tamén.
tamén. Nos collemos tapiña, esperamos un chisquilichasqui, que van a ser unha horiña e 10 para que se vaya facendo tal, e volvemos de contado para facer un cuscús que, como dixo ela, é rapidísimo. E veña rescatando ese pouquichiño caldo de toda esa elaboración e mirade como vai o conto agora. Oh, mirade, vou deixar isto por aquí, vou colocar perfectamente. Mira que guisiño, mira esta carne xa, esa cebola, esas ameixas que son marmelada. Como as toques un pouco reventan, rompen. Aí, maravilla. Non pasa nada que enteres non se comen. Oh, que maravilla isto. E agora, o que dixemos antes. Mesma parte de auga quente, fervendo rapidamente, botámola, por exemplo, neste cunco para que vexades, era a mesma cantidade que teñamos aquí, botamos ese caldo super quente e que tamén está con esa grasiña da que falamos, que lle vai importar, senón, vou meterlle un pouco de aceite de oliva, vale? Para que non se quede como moi apelmazado. Pero para eso, unha vez este hidratado, cun garfo, sepárase, soltase solo. Vale, aquí nós facemos esta historia, directamente debemos tapar, vale? E coller nós o seguinte, mira, poñemos eso por aquí. Se teño un pouco de papel film, tes papel film por aquí? Vale, sí que temos, non? Váleme este tamén, non te preocupes. Si para facer unha traballada así, mirade, isto así, que fai como tapa perfectamente, para que eso se siga hidratando tranquilamente. E nós o que facemos para aromatizar últimamente esta historia é coller un pouco de menta, nosas, hoxe, améndoas xa tostadiñas, xa van para dentro. Isto non lle queda nada, máis que unha historia, si, é hortelá, macho, é puro umami, pero olfativo, si ou non. E vamos facer unha cousa, vale, voume quedar eu cun pouco, vasme facer simplemente un pouquiño de limón, medio limonciño, e outro pouco da reladura, vai xusto cando se hidrate, en 5 minutos exactos, meter un pouco de reladura e un pouco de zume. Vale, así que collemos isto por aquí, toma un pouco de zume e vou escollendo un par de follas desta hortelá perfecta tamén para no último intre. Eso, mira, apagado xa, que está no seu punto. Metemos todo, esperamos os 4 minutos, xuntamos sabores, empratamos o conxunto e a papar! Hoxe cociñamos cordeiro á moura con cuscús. Comezamos cortando e salpementando o cordeiro para pasar por fariña e selar cun chisco de aceite e reservar. Ao mesmo tempo que picamos as cebolas en xuliana para rustrir na mesma tarteira xunto ás cenorias, incorporándolle un mallado de pementa en gran, cravo e comiño, un pouco de cúrcuma, as ameixas pasas e despois duns minutos incorporar o cordeiro cubrindo co caldo para tapar e cociñar polo menos unha horiña. Mentres, nun cunco, aproveitando un pouco de caldo, facemos o cuscús para tapar e deixar uns 5 minutos. Só queda empratar o cordeiro cunhas améndoas, unhas folliñas de hortelá, reladura de lima e a papar! Mamaíña do ceo, menuda elaboración cunha patiña de cordeiro, Eso sí, unha base de ameixas, pasas un pouco de améndoa e o rustrío de sempre, con ben de especias. Despois, un cuscús con ben de lima e hortelá e a papar o cordeiro á moura do Estáchebo. Aburiño!